¿Tiene ganas de volver a vivir en España? Moitas son as palabras do rei don Xoán Carlos, que está de novo en Galicia. Di que ten moitas ganas de volver vivir en España. Don Xoán Carlos está en Sanxenxo, onde ten previsto participar nas regatas de vela. A súa chegada coincide ca publicación das súas memorias nas librarías de Francia. Os galegos que rehabiliten a súa vivenda poderán acceder a axudas de ata o 75% do custo. Poden pedir estas achegas aos veciños de concellos de menos de 5.000 habitantes. O goberno galego triplica, ademais, o apoio a promotores para construir vivenda social. Estas imaxes que están a ver son de Ribadeo, con temperaturas que acadaron os 25 graus durante a madrugada. A Mariña permanece allea ao temporal que afecta ao resto de Galicia. Aviso importante hoxe no Parlamento de Galicia. Tomen nota se teñen previsto rehabilitar unha vivenda, porque haberá axudas para cubrir ata o 75% do custo da rehabilitación de inmobles nos concellos de menos de 5.000 habitantes. A casa rehabilitada vaise poder vender ou alugar a prezo taxado. Tamén se triplica o apoio da Xunta aos promotores para que construan máis vivenda social. Imos subir o ano que ven de 5 a casi 15 millóns de euros o apoio para que os promotores poidan construir vivenda e vendela despois en precio social. Imos lanzar un programa de axudas para cubrir ata o 75% das rehabilitacións de vivendas para poñelas despois en aluguer ou venda en povos de menos de 5.000 habitantes en réximen de protección. Na sesión da Cámara Galega coñecemos tamén novidades na atención á saúde mental. Anunciou o presidente da Xunta, Xesús Fontenla. Ola, que tal? Pois unha das partidas que máis crece nos orzamentos de Galicia para o próximo ano é a dedicada á saúde mental. Concretamente, un 8%, parte dese aumento irá destinado á contratación de 21 novos psicólogos clínicos. Anunciouno na sesión de control de hoxe o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. O BNG pedílle contratar a 100. E ademais recordoulle que este ano xa se comprometera a aumentar, a incrementar o plantel deses especialistas. Anunciou 83 millóns de euros dun plan de saúde mental que logo non cumpriu. Anunciounos un novo plan de saúde mental no inicio da legislatura e seguimos esperando. Anunciou tamén que iba a contratar a 14 psicólogos para atención primaria. Onde están, señor Rueda? Sabe vostede que medran un 8%, 37 millóns de euros. Moito máis, a partida que máis se incrementa nos orzamentos da Consellería de Sanidade é a partida dedicada á saúde mental. E o ano que ven van a empezar a traballar 21 psicólogos clínicos e iremos cada ano traballando na primaria. Supongo que vostede o sabe. Desde a bancada socialista acusaron a Rueda de non priorizar os proxectos que Galicia necesita. Aludiron directamente á fábrica que Altri pretende instalar en Palas de Rei e que eles obstaculizan. Rueda lamentou que esa oposición á fábrica os levara a denegar unha subestación eléctrica para toda a provincia de Lugo. Cando se xestionan fondos europeos, cando vostede asume e abraza un proxecto de outra etapa como era o proxecto de Altri, o defende e o sugiere, nós como actuamos? Nós actuamos paralizando ese proxecto e obstaculizando. Claro que sí, porque non creemos nese proxecto. Xa sei, vostede presume de que paraliza proxectos industriais. Construir non construe nada. Propositivo non é absoluto, así está en 9 diputados. Pero, bueno, pois farda de que consigue paralizar. De paso, paralizou toda a conexión eléctrica dunha provincia. Iso dalle exactamente igual. O Comité de Empresa de Alcoa cree que a multinacional vai en serio cando di que estuda vender a factoría de aluminio de San Cibrao. Os sindicatos piden unha solución a longo prazo para non perder os empregos. Alcoa abriu a porta a vender a planta de Cervo polas trabas do Goberno Central á industrialización da zona. A multinacional di que España é un país cunha política enerxética ineficaz. Aena comprométese a ter rematado antes de final de ano un plan conxunto dos 3 aeroportos galegos para presentar novas rutas ás compañías aéreas. Foi o principal acordo da primeira reunión do Grupo de Traballo Aeroportuario. Aena presentou a súa diagnose dos 3 aeroportos galegos ás institucións que forman o Grupo de Traballo na súa primeira xuntanza en Santiago. A partir de aí, comprometeuse a buscar novas compañías aéreas que operen con novas rutas na comunidade. Nos hemos comprometido en los próximos 2 meses, antes de fin de año, a contar con los casos de negocio de aquello que hemos considerado que puede funcionar en Galicia, para después, en los eventos especializados del sector, tener contacto con las compañías aéreas y plantearles
los casos de negocio conjuntos. Desde AENA non contemplan limitar ningún destino en ninguna cidade. Neste sentido, o Concello de Santiago defende a toma de decisións pensando na necesidade dos 3 aeroportos galegos. Que Santiago de Compostela, como capital do país que é, ten que ser xenerosa e entender isto de maneira estratégica. Como digo, entendendo que o Rosalía de Castro é o aeroporto principal, tamén somos plenamente conscientes de que hai que traballar con xenerosidade e cos outros dous aeroportos. Vigo fai fincapé nos viaxeiros de negocios e nos estudantes. Pero particularmente desde Vigo estamos preocupados tamén polo usuario de negocios, polo usuario que traballa. A Xunta deu conta das campañas para a promoción do turismo que aumenta en Galicia cada ano e pide a AENA un plan de investimentos. Ningún aeroporto pode perder rutas, pode perder conectividade, por eso tamén lle demandamos a AENA o plan de inversións. O grupo de traballo volverase a reunir nos próximos días co obxectivo de potenciar a coordinación entre os 3 aeroportos galegos. No Porto, o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, asistiu ao acto de toma de posesión de Pedro Duarte como novo alcalde. A segunda Cámara do país luso regresa a mans dun partido tradicional logo de 12 anos de goberno do independiente Rui Moreira. Pedro Duarte ten entre os seus propósitos impulsar o cambio e xerar impacto, liderando con visión e estrategia. Nova sesión do xuízo contra o fiscal xeral do Estado. O exlíder do PSOE de Madrid e unha exalto cargo de Moncloa trataron de desvincular o goberno e a Fiscalía da filtración do correo con datos da parella de Díaz Ayuso. Insisten en que xa estaba nos medios. ¿Recibía usted instrucciones directas de Francesc Vallès? Instrucciones, no. As acusacións tratan de acreditar a implicación de Moncloa na filtración do correo con datos da parella de Ayuso, pero esta mañá tanto Juan Lobato como Pilar Sánchez Acera frearon ese intento. El documento que yo le paso ya estaba en los medios. A exalto cargo do goberno asegura que o pantallazo que lle enviou a Juan Lobato o recibiu dun xornalista. No recuerdo quién me lo envió y tampoco he podido contrastar. Non pode contrastalo por esta razón. Ya que cambié de terminal. O PSOE e Moncloa querían que Lobato utilizara eses datos contra Ayuso na sesión de control da Asamblea, pero o exlíder dos socialistas madrileños desconfiaba da orixe do documento e decidiu ensinar outro, un que estaba publicado por un medio de comunicación cos datos persoais tapados. ¿Te creyó que venía de Fiscalía? No es que creyera. Yo, por criterio de prudencia, pienso que, además como técnico de Hacienda del Estado, que ese es un documento que si no está certificado el origen, mejor no utilizar. Lobato, a saída do xuízo, pide unha reflexión. Yo creo que debía haber una preocupación general, no solo por este caso, en general, por la revelación de datos de carácter personal. O xuízo retomarase pola tarde coa declaración de xornalistas. Esta mañá declararon 3 e ningún quiso desvelar se contrastaron as informacións coa Fiscalía. Na sesión de tarde pasaron polo tribunal 3 xornalistas del Diario e La Sexta, 2 dos medios que publicaron o correo obxeto da filtración. Os 3 informadores acolleronse o seu dereito ao segredo profesional para non revelar as súas fontes, pero todos eles aseguraron que o documento chegou ao seu poder antes de que o recibise o fiscal xeral do Estado. O xuízo continuará o vindeiro martes. O xuíz Peinado rexeita arquivar a causa contra a muller do presidente do goberno, Begoña Gómez, e imputa outro alto cargo da Moncloa. Trátase da secretaria de Presidencia do goberno, Judith Alexandra González. Con ela son 5 os investigados na causa polos delitos de malversación, tráfico de influencias, apropiación indebida e intrusismo. Tamén declararán 9 testemunhas novas. A próxima vista do proceso será o día 12. As vítimas da Dina culpan a Carlos Mazón e Pedro Sánchez dos fallos na xestión que acabou ca vida de 229 persoas. Consideran que houve unha falta de coordinación e alertan de que se pode volver a repetir. El 31 de octubre, el presidente Sánchez hace una declaración desde el CECOPI donde asegura que pondrá todos los medios necesarios para combatir los efectos en las áreas damnificadas. ¿Dónde quedó eso? Al final, esa promesa de colaboración, que creo que era sincera, ¿en qué quedó?
Comezou a negociación sobre a suba salarial dos funcionarios. Na primeira xuntanza non se falou de cifras. O Goberno propón pactar o incremento para os vindeiros 3 anos e que conste dunha parte fixa e outra variable. Os sindicatos queren incluir na negociación a suba retroactiva desde 2025, no que os soldos permaneceron conxelados por falta de presupostos. Xa están en marcha as conversas das que dependerá o que van cobrar os máis de 3,5 millóns de funcionarios españois a partir de xaneiro. Aínda que o Goberno quere ir máis aló, pretende que desta negociación saian tamén os incrementos para 2027 e 2028. É o mesmo esquema do último acordo, asinado en 2022 con comisións e UGT. Igual que daquela, o Ministerio ofrece unha suba en dúas partes, unha porcentaxe fixa e outra que dependerá da marcha da economía, sobre todo dos prezos. Hoxe non puxeron números sobre a mesa. A secretaria de Función Pública limitouse a asegurar que o obxectivo é que os traballadores non perdan poder adquisitivo. A marxe dese acordo plurianual, os sindicatos non queren que se esqueza que este 2025 o salario dos empregados públicos permanece conxelado. Non se negociou á espera duns novos presupostos. Agora que parecen improbables, as centrais esperan que o Goberno articule algún tipo de procedemento extraordinario e que esa suba sexa retroactiva. O asunto non se abordará ata a xuntanza do 19 de novembro, cando Facenda diga cal é a marxe dispoñible. O rei Xoán Carlos xa está en Galicia. Aterrizaba esta tarde no aeroporto de Peinador. Estas foron as súas primeiras palabras. Majestad, ¿tiene ganas de volver a vivir en España? Muchas. Don Xoán Carlos está nestes momentos na casa do presidente do Club Náutico de Sanxenxo, Patricia. Sí, Xoán Carlos I aterrou contra o mediodía no aeroporto vigués de Peinador. Dende aí trasladouse a unha comida con amigos nunha marisquería do Grove. Foi a media tarde cando regresaba aquí a Nanín en Sanxenxo, a parroquia na que ten a casa o seu amigo Pedro Campos, o lugar donde se aloxa sempre que visita Galicia. As portas do restaurante, diante dos numerosos medios de comunicación que agardaban, Xoán Carlos I dixo que tiña moitas ganas de regresar a España. Agora, o pai do actual monarca permanecerá en Galicia polo menos ata a fin de semana, porque se o tempo o permite, está previsto que participe nunha regata de vela. Esta nova visita a Galicia de Xoán Carlos I chega no medio da enorme expectación provocada pola publicación do seu libro de memorias. Grazas, Patricia. Pois precisamente coincidindo ca chegada de don Xoán Carlos a Galicia, hoxe publicaronse as súas memorias nas librarías de Francia. Baixo o título Reconciliación, don Xoán Carlos reivindica o seu papel institucional durante os seus 39 anos de reinado. Tamén aborda a súa relación co rei Filipe, confesa que busca contribuir á estabilidade do seu reinado e da monarquía, o que explica a súa saída de España. De dona Sofía destaca o seu compromiso ca coroa e os servizos españois e cualifica de esposa impecable. A chuvia das últimas horas deixa como ven a fervenza do Ézaro en Dumbría. Tamén incidencias en Marín. A Preamar obrigou a cortar a autovía ante o risco de inundacións. En Betanzos rebordou un mandeo, coincidindo tamén ca Preamar. Na Costa da Coruña a frota está amarrada por alerta laranxa. A caída dunha árbore sobre a catenaria do tren obrigou a cortar a circulación entre Barbantes e Ourense. E o contraste está na Mariña, con temperaturas de meteo inusuais para esta época. E tan inusuais, 25,3 graus chegaron a marcar os termómetros esta pasada madrugada aquí en Ribadeo, pero que en toda a zona da Mariña de Lugo superáronse en varios puntos os 20 graus. Un vento do sur que cando ven parello con unha borrasca deixa estas diferencias de temperaturas, vento que chegou a cadar refachos de casi 140 km por hora na zona de Viveiro. Non choveu nin durante a madrugada nin toda a xornada de hoxe. Os que son de aquí saben e son de que disfrutan, gozan dun microclima moi diferente ao resto de Galicia. Mentras na nosa comunidade casi todo o mundo tiña que resguardarse hoxe da chuvia, aquí hoxe vimos xente disfrutando das terrazas. De mañá respirábase outono na Mariña, pero pola noite respirábase un aire case tropical. Chegamos de Suiza, de Basilea, e estábamos ali a 4 graus, chegamos aquí con 25 e claro, foi un pouco impresionante. En plena noite de novembro, Ribadeo marcaba 25,3 graus contra as 2 da madrugada.
Es extraño porque este calor que está haciendo es increíble. Bueno, para nosotros es fantástico, como turistas. Es agradable, naturalmente, pero me asusta un pouco. Veo un futuro un pouco incierto. Mentres noutros puntos do país chovía abondo, a noite nesta comarca luguesa mesturaba a calor inusual ca falta de auga e cun vento que entraba con forza, asociado a unha borrasca. Vento que xa chegou aos 140 km en Viveiro. Vento que en Cervo avivaba esta imaxe. Vento do sur, 19 grados de temperatura, vento moi forte e non axudaba moito na extinción. O incendio comezou contra as 4 da mañá. Obrigou a desaloxar por precaución 40 persoas. Falan de treboada seca. O lume comeza nunha zona onde hai unha línea de alta tensión, onde hai unha palmera, parece ser que escoitaron tronos. Bueno, de momento queda pendiente un pouco de que se verifique cales son as posibles causas. O que sí que está claro que se desmadrou debido á velocidade do vento que esta noite soplou con moita forza aquí na Mariña. Arderon alrededor de 5 hectáreas de monte baixo eucalipto neste incendio forestal de novembro. Imos xa con outros asuntos que nos deixa este mércores. En Silleda, unha condutora duns 80 anos faleceu esta tarde. Chocou contra o muro dunha igrexa, Iván. A falecida é unha muller de 83 anos, veciña de Silleda, máis concretamente do lugar de Breixa, a escasos kilómetros donde se produciu o accidente. Perdeu a vida despois de sair da vía o coche que conducía e impactar contra a igrexa de Negreiros. Ata o lugar do accidente desplazáronse efectivos do 061, da Garda Civil e tamén bombeiros de Silleda. Os equipos sanitarios únicamente poideron certificar a súa morte cando chegaron ao lugar do sinistro. O consumo de drogas tradicionais cae a mínimos históricos. Entre a mocidade, o Ministerio de Sanidade fixo unha enquisa a mozos entre 14 e 18 anos. A conclusión é que os mozos beberon un 2,6% menos de alcohol no último ano. Canto ao tabaco, fumaron un 6,5% menos. E segundo este estudo, consumiron tamén un 6% menos de cannabis. A Garda Civil investiga un condutor de 37 anos por provocar un accidente triplicando a taxa de alcohol. Ocorreu na Rioxa, saltou un stop e no accidente quedou ferido grave o condutor doutro vehículo. O home está acusado dun delito de condución baixo a influencia de bebidas alcohólicas e outro de lesións graves por imprudencia. O que puido provocar un accidente foi o condutor o que a Policía Local de Poio perseguiu polo centro urbano. O condutor, xa identificado, é un coñecido delincuente habitual de 43 anos con numerosos antecedentes. Conducía sen permiso, tras perder todos os puntos e está investigado por condución temeraria e desobediencia grave aos axentes da autoridade. É a segunda vez en menos dun mes que as rúas de Poio son escenario dunha persecución deste tipo. A Policía Nacional detivo 4 persoas en Ourense como presuntos autores dun secuestro exprés. A vítima estivo retida nesta vivenda do barrio de Covadonga a finais de setembro. Os seus captores exixían o pago dunha débeda a cambio da súa liberdade. O secuestrado ofreceulles un coche que tiña en Ribeira. Aproveitando a viaxe á localidade coruñesa para entregárllelo, o home logrou fuxir. O xoves pasado a policía detiña os seus raptores e incautouse de drogas e 3 armas. A xuíza de Vilagarcía decreta o ingreso en prisión provisional comunicada e sen fianza do home detido por presuntamente matar a súa nai en Vilagarcía. Ocorría a principios do mes de setembro. O home tirárase pola fiestra pouco despois de que súa nai aparecese morta na casa. A xuíza ordenou a súa detención logo de ser dado de alta no hospital onde permanecía ingresado. Tras pasar esta mañá a disposición xudicial foi decretado o seu ingreso en prisión acusado de homicidio. Este venres poderán realizarse as primeiras queimas agrícolas de particulares logo de que Medio Rural as reactivase. As persoas interesadas deben comunicalo con 2 días de antelación na páxina da Consellería ou do teléfono do 112. As autorizacións quedarán automáticamente invalidadas en xornadas con vento ou temperaturas elevadas. Aínda que se publica o venres, hai quen xa escoitou o segundo lanzamento do esperadísimo disco de Rosalía. E resulta que na letra dese tema, Reliquia fai unha referencia a Coruña. En la ciudad de cristal fue que me trasquilé. Fala do concerto de hai 3 anos no Coliseum na xira de Motomami. Nunha parte da coreografía facía como que lle cortaban o pelo. Pasáronse un pouco e leváronlle de verdade parte da melena. Un xesto dunha cantante que ademais ten raíces galegas. Os avós paternos son de Vigo.
Xa coñecemos os mellores viños galegos deste ano. O Ribeiro Eduardo Peña na categoría de brancos e Prómino da Ribeira Sacra na de tintos. Acaban de recibir o Acio de Ouro na Gala das Catas 2025. Son os elixidos por 71 expertos de toda España que cataron máis de 400 mostras de 165 adegas das nosas denominacións de orixe. Entre medallas de ouro, prata e bronce premiáronse 60 viños, augardentes e licores. O presidente da Xunta destaca a excelencia deste sector que axuda a consolidar a marca Galicia Calidade. A xente que compoñedes todo iso, que si sabemos ofrecelo e facelo como estamos facendo, temos un futuro prometedor e mirar hacia diante, hacia ese consumidor cada vez máis exixente, que pide cousas moi ben feitas, moi ben elaboradas e tamén, por que non dicilo, moi ben vendidas nun mundo tan competitivo. Crece o mercado negro de medicamentos. Entre os máis demandados, fármacos para perder peso ou potenciadores sexuais. Detrás están organizacións relacionadas con narcotráfico. A oferta é infinita, a demanda cada vez maior. Os que son hipoglucemiantes que están relacionados cos descensos de peso rápido, por exemplo, o famoso Ozempic, un pouco o HIIT. Tamén hai algo de psicótropos para a disfunción eréctil. Si de alguma maneira fai anos o mellor se distribuían a través de empresas, herbolarios, de gimnasios, hoxe en día o que estamos vendo é que casi todo é por venta online. Un dos últimos alixos apareceu case de casualidade en Becerreá. A Garda Civil detivo un individuo que levaba o coche cargado de maletas con medicamentos, a maioría con efectos afrodisíacos. A procedencia a saber. A maior parte desa medicación viña de Colombia e incluso algún deles había sido retirada por as autoridades sanitarias e prohibida o seu consumo en Colombia. De aí que a mellor ese tipo de excedentes veña para España. Por un lado son as falsificacións que suelen vir de países asiáticos, incluso de África. Detrás, organizacións ligadas ao narcotráfico. Se están empezando a utilizar moitos canales, os mesmos canales de introducción de drogas, ven traer un produto farmacológico de alá dos países do oeste e ao mesmo tempo de aquí se trasvase cocaína hacia lá. O mercado negro dos medicamentos medra ritmo de vertixe porque os beneficios son moi altos e as penas moito máis baixas que as da droga. Calcúlase que pode mover uns 300.000 millóns de euros ao ano. Para algúns, a campaña de Nadal xa está aquí. O caso das tendas de produtos gourmet, onde estes días reciben pedidos e reservas para cestas de Nadal con propostas cada vez máis personalizadas. Nesta tenda de produtos gourmet, estes días intensifican contactos con empresas para ofertar as súas especialidades en cestas de Nadal. Sí que é verdade que hai algunhas que xa o teñen cerrado desde hai un mes, por exemplo. Entón, bueno, sí que se está movendo. Esperamos que agora neste mes xa comece a despegar de todo. Prepáranas de todo tipo, cestas doces ou salgadas baseadas en produtos exclusivos. Por exemplo, temos este exemplo, iría cun viño, cun rioxa, unha crema de oruxo, as nosas conservas, o noso produto estrela, que é a anchoa, que é toda de Santoña. Son días en que hai que preparar pedidos e organizar envíos. Levamos meses xa pensando nas Nadal, xa desde o verán, porque, bueno, cando son cestas un poquinho máis elaboradas como as que nos presentamos, hai que falar moito cos pequenos produtores, sobre todo. O seu produto estrela é o galego. O seu proxecto, As Bravas, comezou hai anos con nasas de pesca convertidas en cestas de Nadal e cada ano actualizan modelos. Os últimos modelos que estamos facendo, pois estamos xa utilizando panderetas, tambores, o saco do apalpador que está un poquinho pensado como eso, pois tamén é un modelo dos antiguos. Con propostas tamén para celíacos e veganos. Cestas de Nadal con sabor galego que viaxarán desde a Coruña ao resto de Galicia, España e Europa. Xa loce, en Viveiro, o mural sobre a Semana Santa, obra do artista local Daniel Caxete. Hai un ano recibiu o encargo da Xunta de Confrarías para facer este traballo inspirado nunha imaxe do Cristo da Agonía. Viveiro conta desde hai uns días cun símbolo máis relacionado coa Semana Santa. Trátase dun mural situado no casco histórico da vila, onde esta celebración se vive con moito fervor. Deronme vía libre para elegir o motivo que eu quixera, sempre con imaxes religiosas e que representará un poquinho a Semana Santa de Viveiro. Optei pola imaxe dun retrato de Xesucristo. O mural representa unha das figuras máis simbólicas da Semana Santa de Viveiro, que está recoñecida como de interese turístico internacional.
A iniciativa de facelo surdiu da Xunta de Confrarías. Optamos por Cristo da Agonía porque é un Cristo moi representativo de Viveiro, é verdade que quedou espectacular, parecese moito ao Cristo en sí, é unha imaxe que ten moita devoción aquí en Viveiro, todo se vencella e, ao final, o resultado é maravilloso, claro. Recoñece o autor que o máis complicado foi o ano de preparación do mural. A execución levoulle pouco máis de 2 semanas. Por un lado están as enormes dimensións que ten e por outro a textura desta parede rústica que me obligou a aplicar diferentes técnicas e poder encaixar desta forma o retrato. Sobre todo, irme ás grandes dimensións porque é moi difícil dar detalle nunha textura tan evidente como a desta parede. Eu utilicei as 7 palabras de Cristo, escritas en griego antigo. Eso sirveme como marcaje para utilizar e facer este marcaje de grandes extensións. Situado nas proximidades da Igrexa de Santa María, o mural xa é unha razón máis para visitar Viveiro. E podería ser tamén un mural ben fermoso. Se teñen un momento antes de ir dormir e as nubes permiten que se vexa, asómense á fiestra. Así está a lúa, a primeira lúa chea de novembro, coñecida como Lúa do Castor. Verémola especialmente grande porque está 50.000 kilómetros máis preto da Terra que de costume. Hoxe, o espía que inspirou James Bond. Non está claro nin onde naceu, nin cal era o seu nome real. Inventou dúcias de identidades, unha delas a de Sidney Riley. Chegou a Londres e pronto chamou a atención do Servizo da Intelixencia Británica polo seu talento para tecer redes de contactos e conseguir información sensible. Falaba 7 idiomas. Ao longo de 20 anos traballou para case todos os países, moitas veces para un bando e para o contrario. Tanto lle tiña o axente dobre perfecto. Gustabanlle moito os cartos, o xogo e as mulleres. Casou 4 veces. Era sumamente intelixente e non tiña escrúpulos, pero sí un punto feble: o seu odio aos dirixentes soviéticos. Contactou con el un grupo de exiliados para atentar contra Lenin. Era unha trampa. O servizo secreto soviético prendeuno e foi executado. Non sabemos se tomaba o dry martini mesturado ou axitado, pero podemos imaginar que se presentaba como Riley, Sidney Riley. Boas noites.